Bueno, estamos todos, falta Rosa. Non pode asistir. Iniciamos, por tanto, a sesión extraordinaria de data 30 do 10, sendo as 9:04. Bueno, o primeiro punto na orde do día é a aprobación se procede das actas das últimas sesións de data 19 do 9 e 9 do 10 de 2025. Non sei se queredes comentar algo. nada a comentar. Nada. Procedemos á votación, votos a favor. Eu hai unha que non asistimos, por tanto. Votamos os diferentes. Non sei se a que non asiste. Foi a ordinario. Sí. Entón, votamos primeiro a do día 18 de setembro. Votos a favor. Vale, entonces... Sí, é ese mismo. Levantado o 18 de setembro. 1, 2, 3, 4... Vale. Abstencións? Os que non... Bueno... Son 1, 2, 3. Sí. Vale. Votos en contra non hai. Non sei se se pode trobar. Vale, e agora sí, a do 9 do 10 do 2025, que é da subvención nominativa. Votos a favor? Vale. Vale, 9. Abstencións? Bien, vale, pois, unha vez aprobadas as actas, pasamos, polo tanto, a... Primeiro vou a expoñer a cuestión para que quede dictaminada, non facer comisión informativa, a ratificación. Bueno, o motivo polo que non se fixo a comisión, a verdade que recibimos este escrito de Diputación o día 6 de outubro de 2025. A Diputación oblíganos a ter estas cantidades repartidas antes do día de mañá, ter estas a Diputación. Entón, bueno, desde a Secretaría de Intervención, desde o Departamento tamén de Intervención, tuveronse facendo os cálculos relativos, porque, bueno, como podestes ver, dásenos un importe de 219.308,92. Non todas a cantidad se pode destinar a gasto corrente, entón, tardamos uns días en facer os cálculos relativos á cantidad que podíamos destinar ao alumbrado público, ao servicio de recollida do lixo, para poder facer, digamos, un reparto coherente que, tamén nos permitise responder con certa responsabilidade ás cuestións económicas dos próximos meses que ten o Concello, e ver que cantidad se podía destinar a deuda, amortizar esa deuda que temos dos pais que otorgou a Diputación. Entón, bueno, entre que se fixaron eses cálculos, se nos trasladou o importe que podíamos dispoñer del para levar a gasto corrente, tamén tivemos que pedir diferentes orzamentos para ver que cuestións podían facer, como son pequenas reparacións no camión do lixo para precisamente aproveitar que quede a punto para o próximo ano e demais. Tamén, a partir de aí, destinar as cantidades que van para a deuda, para amortizar a deuda, que como vedes na proposta, dou conta delas, ou despois explico mellor. Bueno, esas cuestións todas fixaron que demorásemos a cuestión de convocar a comisión e posteriormente o pleno, porque ainda precisamente estamos ainda sin as memorias que se aprobarán no próximo pleno ordinario, porque tampouco o estudio técnico non nos dá remitido. Entón, hai que convocar o pleno e dar estas cifras antes do día de mañá, por iso mesmo se fixo coa convocatoria deste xeito. Entón, non sei se queres comentar algo respecto da ratificación. A ver, no Partido Popular transmitimos o que se ven dicindo continuamente, é dicir, se se crea a Comisión de Asuntos ao Pleno, debe-se respetar. Eu creo que vostedes foron quen aprobaron ese órgano, que entón o lógico é que se respete.
eu podo entender que se poden dar casos de que pode haber unha urxencia, pero neste caso, a ver, tuveron vostedes un mes para traer unha tabla que trae 3 cifras. É dicir, cando vai para gasto corrente, cando vai para deuda, e cando queda para a segunda fase do non é curso. tan sencillo, pero... Sí, pero tamén é certo que Porque a primeira cifra, precisamente para determinar a primeira cifra, tamén é certo que necesitamos facer... sí, pero tamén é certo que no anterior pos xa destinaron unha parte de vostedes a gasto corrente. É dicir, eso xa estaba calculado. Por tanto, novamente volven a decidir meter gasto corrente e traenos aquí un pleno o último día. Entón, claro que é urgente se o trae o último día, pero tuveron plazo de sobra para convocar. É extraordinario, non o sei. Sí. No, pero usted ratifica a urgencia, por eso elimina a comisión. Usted ahora mismo estamos no punto de ratificar a urgencia. Ratificar a inclusión. A inclusión, Claro, no orden do día, pero básicamente por eso, porque ten que ser un acordo urgente, senón non pode ratificar. Entón, aquí o pon vostede, cando teñan que adotarse acordos declarados urgentes. Entón, explíqueme vostede cantos plenos levamos en comisión. Vai chegar un día que estes concelleiros, nós todos non temos dedicación exclusiva, estamos traballando. Vai chegar un día que, bueno, pues deixaremos de asistir, se os convoca vostede así. Ou quite vostede as comisión. Pero reiteramos que se hai comisión de asuntos ao pleno, debemos respetar. E eu podo entender que se fai falta un proxecto, que, bueno, pois non lle entregan o proxecto en plazo, é que o convoque. Pero neste caso non está justificado. E creo que xa puxemos de manifesto aquí máis veces, e reiteramos. Despois van dicir, o Partido Popular non foi ao pleno. Bueno, se non respetan o órgano que vostedes me mostraron, pois crearon vostedes. Se non, quítenlo. É un pouco máis que decir. Comparto que as comisións se deben convocar, pero tamén comparto que as excepcionalidades existen e aquí se ve unha argumentación. Entonces, pues eu creo que compartindo eso de que os órganos se deben convocar, hai que comprender que a veces as cousas pues, ten as súas justificacións e pues, é mellor sacar isto para diante que andar pues, pendientes dunha comisión ou non. Comparto eso, pero tamén quero que entendan que hai excepcións. Bueno, nada, simplemente para dar resposta, precisamente para ratificar esta inclusión, dei a explicación, non é tan fácil como facer unha tabla. Pareceme tamén, pois, non valorar de xeito correcto o traballo que se fai por parte de diferentes departamentos deste Concello no estudio dos asuntos que veñen a pleno e que nos dotan además de seguridade para que as cantidades que se destinan sean as correctas, non se perda ningún tipo de cantidad, se axusten, ao final hai que facer previsións a 3 meses vista, ao final trátase de xestionar os recursos do xeito máis responsable posible. Eu comparto con vostedes que totalmente o correcto é convocar as comisións de asuntos ao pleno e posteriormente convocar os plenos, pero non é menos certo que este tipo de convocatorias cumplen totalmente coa legalidade. Refiarme, se os membros da corporación non queren asistir a un pleno que está legalmente convocado, un pleno extraordinario, ni tan siquiera extraordinario urgente, pois tamén é responsabilidade dos membros da corporación, porque, repito, aquí non se está cometendo ninguna ilegalidade, é unha forma de convocar. Por suposto que procede que é máis correcta convocar as comisións, eu non lle quito razón de que son varios os plenos, non sei o número, vostede preguntou o número, que non se levou a cabo a comisión. Pero, bueno, deixar clara a legalidade e a procedencia deste tipo de convocatorias, e, bueno, dei conta especialmente, refiarme, non é tan fácil, porque, bueno, que nos poida escoitar e cubrir 3 números, pois pode parecer moi sencillo, pero non é exactamente así. Por alusión, non poño palabras na miña boca que non dixen. É dicir, eu non poño duda o traballo dos funcionarios que teñen que dicir este artículo. Eu dixen que os cálculos desos servizos que vostede alega aquí xa se fixeron por anterior posto. Entón, que vostede adapte
a realidade, eses cálculos, Non os é cálculos estaban exactamente feitos. así, non é exactamente Sí, así. sí. Nós temos uns cálculos, son Claro unhas que sí, previsións, por pero favor. para dotarnos dun crédito, Pero por digo, exemplo, que sí. estou dicindo eu, precisamente o que estou comentando de mellores que se poden facer pois, nun vehículo como os que se iban a facer, como é o camión do lixo, o camión ten que ir a un taller e temos que ter un orzamento para poder calcular esas cantidades. Nós esa previsión, sin saber que había este pozo non tiñamos, e tamén tardamos en ter esa cifra, porque a realidade é que non a tuvemos hasta o venres pasado ou hasta o xoves pasado. Refírome, hai cantidades que obviamente sí que están aproximadamente estudiadas, a alturas, a unha determinada altura do ano podes ter que recalcular, porque vas ver como vas avanzando o gasto desde xaneiro, neste caso, hasta o mes de outubro, pero bueno, refírome, o que quero destacar simplemente é que non é un cálculo que estivese feito, é unha resta que había que fazer de 219 menos X. Por alusión. Sí. É dicir, como lle dixen, isto xa se calculou para ter el pozo. Sí, vostedes ten que adaptalo, o camión ibas a arreglar igual ainda que enviar este pozo, porque obviamente xa hai que arreglar o servicio que hai que prestar. Estamos falando de que estamos justificando aquí que hai un gasto corrente de 379.000 euros, cando aquí só se destina 50. Por tanto, non, é dicir, sobra gasto corrente para justificar esa inversión. Non é só no camión do lixo. Aquí está o alumeado, sí. están varios servicios local. Temos gasto corrente destinado a ese. Claro que sí, por eso lle digo, non está tan axustado ao céntimo, porque sobra gasto corrente, para justificar esa aportación. Aquí o único que debatimos se é que mellor punto... Pero cando vostede di, que vostede di que é moi simple, non é moi simple, pero vostede tuvo un mes para convocar a comisión posteriormente o pleno. Porque digo, aquí estamos debatindo da comisión. Con datos. Sería unha responsabilidade da miña parte. Reitero, é responsabilidade súa como alcalde, facer a convocatoria, como vostede mesmo aprobou, e senón retira as comisións. Punto, non hai máis que discutir. Votos a favor da ratificación? Abstencións? Pois queda ratificado e pasamos a debatir, polo tanto, o que é o punto da orde do día, que é a aprobación da participación na primeira fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios pós-adicional 4 de 2025 da Diputación Provincial da Coruña. Bueno, ao fío do que estamos debatindo nos mesmos términos, justificamos o reparto do gasto corrente, pois tendo en conta o xa destinado inicialmente é o que se pode destinar agora, xa digo, facendo un reparto tamén responsable de 50.479,87 euros, vale? E vamos a amortizar unha cantidad de 56.829,05 deses préstamos que a Diputación mantiña eses préstamos fai ata o ano 2000, non sei se 18 ou 19, non recordo o ano nos cales se establecía. Entón, xa o ano pasado se empezou a amortizar, este ano pois establecese este xeito de amortizar o que se considera, tamén nos permite salvaguardar unha parte de 112.000 euros para proxectos de obra que nos gustaría xa poder traer aquí este pleno, pero para dar esta conta da segunda fase ainda temos máis plazo, creo que hasta o 30 de diciembre, con o cual imos a ter os proxectos nos próximos días e traeremos ao pleno ordinario. O axuste pois non será o céntimo, pero é o máis axustado posible. Xa digo, repito, houve un traballo detrás para precisamente que os cartos que van a gasto corrente son os que finalmente poidamos justificar, porque senón de nada vale. Destinamos esa parte de 56.000 euros á amortización de deuda, vale? E quedaríamos, polo tanto, 112.000 euros que pois traeremos ao pleno ordinario de novembro uns proxectos os que consideramos que son beneficiosos para o conxunto da veciñanza e necesarios para executar canto antes. Esa é a proposta que trae o equipo de goberno. Ben, respecto ao reparto, é dicir, esa é unha decisión de goberno, nós podemos salientar que, bueno, este posto adicional, o cuarto, creo que é a primeira vez que o dan. É dicir, é unha oportunidade, son 219.000 euros que dan a maiores como un extra a finales de ano, porque nunca houve a terceira, un adicional cuarto.
Entón é unha mágoa que non se pode destinar todo a obras ou a mellorar servicios. É dicir, vostedes xa destinaron unha gran parte do anterior pois a gasto corrente, volven a destinar aquí unha parte a gasto corrente. Xa digo, a verdade é que é unha perda de unha oportunidade que non se pode destinar a usalo todo, a mellora dos veciños, pero é unha decisión de goberno, vostedes a deciden, vostedes a votan. Xa digo, como nós non contaron para nada, e respecto de reducir débeda coa Deputación, pois, lógico, hai que reducila, e vostedes terán un cálculo para amortizala no período que está dentro. Portanto, nós vamos a ter, obviamente, hai que participar neste post, pero xa digo, parece-nos que é unha perda de oportunidade que non se pode destinar todo isto a obra, obviamente. Nada máis a comentar. Eu creo que un traballo pensado neste reparto que se fai, estamos falando dun gasto corrente que non chega ao 25% da aportación, e, bueno, sabe vostede que o gasto corrente pois hai que, lógicamente, pagalo e ter con que, e cada vez, pois, temos máis importes en esas partidas, porque tamén se dan máis servicios, entonces, pues, lógicamente, suma. Anticipar 56.000 euros ao pago do crédito, creo que é unha boa iniciativa, en canto que tamén permite que non nos hipotequemos moito en deudas e despois podamos facer frente a outros posibles endeudamentos cando sea realmente necesario e, pois, o volumen de obra sempre é pouco, evidentemente, pero estamos con un ritmo de execución bastante alto e neste momento, pois, creo que a maior cantidad está aí, máis ou menos máis do 50% vai aquí, entonces creo que tamén está respetando de obras e creo que os proxectos que se van a presentar son necesarios, ten que executarse rapidamente porque son cousas urgentes e vamos a darle máxima prioridade. Se presentan os proxectos xa para o próximo pleno, vamos presentar, evidentemente, hai que aprobalos e entonces, pois, creo que van a aportar tamén pois, importantes beneficios para un colectivo de veciñanza que necesita esas obras. Bueno, simplemente acreditar que obviamente hai que ir respondendo como faría calquer particular a amortización das súas deudas, son préstamos, xa digo, bastante antigos que se empezaron, pois a Diputación pudo reclamar o ano pasado. Temos un novo crédito que a verdade que é moi baixinho, pero que se empezará a pagar a partir do ano que ven, entonces, pois, creo que como Concello debemos de ser tamén responsables, ainda que gozamos dunha moi boa situación económica de liquidez, creo que o propio pois, é ir respondendo, xa digo, por neste caso aproximadamente con un 25% deste gasto corrente, que é unha oportunidade, pero ao mesmo tempo permitíndonos facer tamén determinadas actuacións que melloran a vida da nosa xente. O gasto corrente, dito así, pois, parece que non ten ningún tipo de impacto na vida dos veciños e veciñas, pero permitirnos pois, gastar un importe a maiores en gasto corrente sí que de xeito directo e indirecto se ve. En canto ás obras, o número de obras en execución, porque moitas veces ao mellor é verdade que non foron no pos, pero sí que foron con cargo ao remanente, que ainda aprobamos no mes de agosto, de aí salen, pois, por exemplo, 4 ou 5 actuacións que algunhas delas pois, xa están a punto de contratarse. Refírome, ojalá pudésemos ter ainda máis ritmo de obra, ojalá as empresas ainda fosen pois, máis rápidas na súa execución da cantidad que temos pendente de executar de todo xa o contratado. Pero, dito isto, pois eu creo que é un reparto que responde ás necesidades actuales do Concello, que nos sirve para chegar holgadamente ao mes de decembro, para actuar con responsabilidade económica, e que eu creo que é positivo para o Concello, para os seus veciños e veciñas. Algo máis que decir? Nada máis que decir. Bueno, procedemos, por tanto, a votación. Votos a favor?
Abstencións? Pois quedaría aprobado con 6 votos a favor e 4 abstencións. Partido Popular. Sin máis, levantamos a sesión. Next.